creo que foi o 26 de novembro de 2017, cando se constituíu a Comisión Parlamentaria de Estudio e Defensa contra os lumes forestais en Galicia. En Marea dixo naquel momento, en primeiro lugar, que era unha comisión notoriamente insuficiente para dar resposta ao problema social, o problema económico, o problema ambiental, o problema político que teñamos creado no noso país e do que era unha manifestación a vaga de lumes do mes de outubro. En Marea sempre sostivo que a vaga de lumes non era unha cuestión forestal, era un problema territorial. Decía Rafa Crecente que os lumes eran a fiebre dun territorio enfermo, non? E, polo tanto, simplemente amosaban unha maior debilidade en moitas cousas que non eran solamente forestais, sino que tiñan unha maior transversalidade. Como vostedes saben, cando se constituíu esa comisión, o Partido Popular e o Partido Socialista deixaron fora da mesa a segunda forza política do Parlamento galego, que era En Marea, algo que tamén nos pareceu injusto, non injusto con nós, sino injusto co conxunto da cidadanía que nos colocou como segunda forza política galega e ante a que estaba chamada a ser a comisión seguramente máis importante hasta este momento da legislatura, deixarnos dun órgano como ese. Este non foi o único fito absolutamente injusto para o conxunto da cidadanía. Houve outro feito todavía maior que nos denunciamos tamén no seu momento e era que o Partido Popular vetara voces significativas, voces importantes que tiñan algo que decir no Parlamento galego, nesa comisión de investigación, nesa comisión de estudio, nesa comisión técnica, desde o punto de vista técnico, desde o punto de vista profesional, e que podían achegar solucións ao problema que se manifestara ese domingo negro. Pois ben, como xa anunciamos no seu momento, En Marea non estaba disposta a pasar por ese veto e por eso queremos denunciar, e dixémolo no seu momento, esas exclusións mediante a realización dunha xornada de traballo parlamentario aquí no propio Parlamento de Galicia como continuidade da comisión que non puido ser e da que pensamos que o conxunto da cidadanía non debe de ser privada. Por iso, baixo o título de Territorio queimado, territorio silenciado, que debería estar aparecendo aquí neste momento, territorio queimado, territorio silenciado, queremos dar voz a esas voces que o Partido Popular vetou porque lle resultaban incómodas. Quero avanzar que o Partido Popular vetou máis de 70 comparecencias de forma transversal, é dicir, en moitas áreas, e que, polo tanto, privaron de coñecemento de primeira mão de cales eran parte dos problemas que ocasionaron, cales eran as causas que ocasionaron os lumes e, polo tanto, de poñer as súas solucións. Desde Marea, o que quixemos facer foi, de xeito transversal, escoller algunhas desas voces que nos parecían especialmente significadas e traelas aquí ao Parlamento. Podíamos facelo fora, pero queríamos simbolizar que o Parlamento, que é a casa de todas e de todos, fose tamén a casa das voces que foron vetadas polo Partido Popular. Ben, isto dá lugar a unhas charlas, a unha xornada de traballo parlamentario que xa anunciamos no mes de febreiro, que realizaríamos durante a primavera e que concretamos nesta xornada de traballo parlamentario do día 25 de maio. Cales son as características destes comparecentes e destas comparecentes que nos temos? En primeiro lugar, que En Marea considera que isto é unha cuestión territorial, non forestal. Polo tanto, era necesario abrir o elenco de comparecentes a maiores disciplinas que as que foron autorizadas polo Partido Popular. Os lumes se produciron por unha ausencia dun medio rural vivo, por non afrontar o cambio climático, por non asumir que o monte debe de ter unha multifuncionalidade que sirva tanto a diversos tipos de cultivo forestal como o que sucede no sotobosque, unha recuperación da agrogandeiría, a necesidade que non se está contemplando da cohesión territorial e social do conxunto do país e, finalmente, abordar isto desde o punto de vista da ordenación do territorio. En segundo lugar, quixemos traer máis protagonismo de voces femininas que foron, moitas delas, excluídas da propia comisión. Queremos feminizar o discurso sobre o territorio e, en terceiro lugar, queremos dotalo dunha maior transversalidade. Por esa razón, na sesión do día 25, contaremos en xornada de traballo partida de mañán e tarde cas seguintes persoas que lles vou relatar que creo que son representativas de sectores que non foron escoitados convenientemente nesta comisión e as que non se lle debe privar de voz, como pretende o Partido Popular. Estou falando na xornada de mañá dos representantes dos traballadores e das traballadoras do Servicio Público de Defensa contra os incendios forestais. Concretamente, comparecerá unha capataz de brigada, Remedios Listes. Toda esta información teñen acompañada na documentación que se desaxunta.
A xente que interveu directamente na extinción dos lumes é a mellor capacitada para contarnos que problemas houbo, que carencias, que faltaba, que había e como se podía traballar mellor sobre o propio terreno. Son eles os que estuveron ali, son elas as que estuveron traballando no territorio as que mellor poden dar conta do que ali pasou. En segundo lugar, tamén na xornada de mañán comparecerá Xosé Constenla, xeógrafo, profesor da Universidade de Vigo, especializado en temas territoriais, que acaba de ser recentemente galardoado precisamente por un traballo de investigación relacionado con este tema, o que tamén lle queremos dar voz porque entendemos que esta é unha cuestión de territorio, non unha cuestión estritamente forestal, e iso o que explica, entre outras cousas, que os lumes chegasen ao centro da cidade de Vigo, que chegasen o fume á cidade de Ourense. É unha cuestión que afecta a todo o territorio, seña urbano ou seña rural. En terceiro lugar, como tamén se excluiu daqui as voces máis autorizadas no mundo agrario, queremos traer a Isabel Vilalba, do Sindicato Labrego Galego. Creo que son as mulleres labregas as que están neste momento tendo conta do territorio, dese territorio que a Xunta se empeña en estrangular, as que teñen moito que decir e precisamente por iso foron vetadas na Comisión Oficial. E, finalmente, contaremos na sesión de mañán que a presencia de Francisco Ónega, que é investigador no Laboratorio do Territorio, especialista en xestión de terreos agrarios, especialista en xestión do territorio orientado á produción agropecuaria e unha voz autorizada na medida en que incluso a fai 10 anos foi o xerente do primeiro Banco de Terras de Galicia e, polo tanto, unha persoa sobradamente autorizada e con competencia na materia para explicar de que maneira se poden mobilizar as terras agrarias para poñelas en produción. Na sesión da tarde contaremos con outra das voces que foron excluídas pola Comisión Oficial. Contaremos con Xavier Vázquez Pumariño, que é biólogo e consultor medioambiental e un significado militante do movemento ecoloxista. Non podemos seriamente abordar a cuestión territorial e a cuestión forestal sin contar con movemento ecoloxista, por iso queremos darlles voz en sede parlamentaria. Tamén comparecerá Celtia Burgos, do grupo de axentes medioambientais e de axentes forestais, que son, como saben, os que se ocupan o conxunto do ano de que os montes non ardan na temporada seca e que tamén foron privadas as súas voces de seren escoitadas aquí. En terceiro lugar, comparecerá Eloi Villada Legaspi, que é presidente da Sociedade Galega de Pastos e Forraxes, outro veto absolutamente inexplicable na medida en que a silvicultura e o silvopastoreo como alternativas a ese monte abandonado se podían establecer no noso país. Fálase moitas veces de desbrozar o monte. Non hai desbrozadora que chegue para todo o monte galego, a non ser que se faga dunha maneira, con desbrozadoras con dentes, e iso é precisamente do que trata o silvopastoreo, e esa foi precisamente o veto que sufrimos por parte do Partido Popular simplemente por querer traer esa narrativa ao propio Parlamento galego. E, finalmente, contaremos con Carla Pérez, tenienta de alcalde de Salceda, en representación daqueles gobernos municipais os que non se lles deu voz. Compareceron varios alcaldes, pero houbo xente que estuvo directamente sobre o terreo, directamente dirixindo as cuadrillas, directamente evacuando poboacións, como foi no caso de Salceda de Caselas, e que foron absolutamente silenciadas, e, polo tanto, pensamos que se lles debe dar voz tamén. Ben, e esta é a razón pola que consideramos que todas estas achegas poden cumplimentar ben unha comisión que desde o primeiro momento, unha vez que vimos na forma na que se constituiu e nun segundo momento, cando vimos os vetos que impoñía o Partido Popular, soubemos que non iba a servir para solucionar os problemas que ten o noso país. Despois desta xornada de traballo nos incorporaremos as conclusións de todos os relatores e de todas as relatoras e formarán parte do informe que a propia En Marea presente á Comisión Oficial deste Parlamento. De tal maneira que estas voces que foron excluídas serán realmente voces que concorran á hora de establecer unha alternativa íntegra para o noso territorio que supoña a cohesión territorial, a cohesión social e unha esperanza de futuro para o conxunto do noso país. Hoxe mesmo, e iso é o que motiva que hoxe David Rodríguez non este aquí comigo, está tendo lugar outro debate na Cidade da Cultura a que asiste el acompañado de Pancho Casal nun sector que está moi relacionado co que estamos falando, que é o sector forestal, e onde se vai presentar unha proposta de posición de consenso para un futuro plan forestal. A Xunta de Galicia pretendeu expulsar dese plan forestal novo que se está falando a unha parte significativa do propio sector,
o propio sector organizado alrededor da Fundación Juana de Vega quixo ter un foro de diálogo para establecer uns mínimos para consensuar alrededor dese plan forestal, e ese mínimo é no que tamén participou en Marea, achegando a súa propia visión, achegando o seu propio punto de vista político, técnico, científico e social, sobre todo, para que esa posición seña mellor. Ben, en Marea dixo moi claro, desde o primeiro momento, cando se deu aquí ese debate, incluso xa antes de que ardera o monte naquel domingo negro. Nós creemos que a única solución que ten o territorio galego no seu conxunto é un pacto nacional polo territorio. É dicir, temos que trascender as siglas dos partidos políticos. O pacto polo territorio ten que ser transversal, ten que abranguer a todos os sectores económicos, sociais e productivos do noso país, ten que escoitar as voces ambientais, tamén, por suposto, e ten que ter en conta o conxunto da poboación. Ten que trascender a un solo partido político, debe de escoitar as maiorías sociais, que, como saben, en Marea defendemos que van moito máis alá dun simple partido político. E esa proposta de Pacto Nacional polo Territorio que foi